Un amplo dispositivo de busca no que toman parte Protección Civil, Grupo de Axuda a Emerxencias Municipal, efectivos das Policías Nacional e Local, así como veciños en xeral, trata de dar dende última hora da tarde de onte co paradoiro de Manuel Pego Pego, residente no barrio de Santa Clara, en Deán. A busca céntrase nestes primeiros momentos nos arredores da propia vivenda e en lugares próximos a esta. Zonas que o septuaxenario, que presenta ademais un alto grau de discapacidade, empregaba habitualmente nos seus paseos diarios. O operativo de busca iniciábase a última hora da tarde de onte. Foi unha sobriña que alertou da súa desaparición, o non regresar a casa despois dun dos seus habituais paseos. Rastrexamos a pé toda a zona, usamos os drones tamén rastreando durante toda a noite, durante toda a mañán. Xa estamos intentando abarcar máis campo, ir a outras zonas, pero estamos centrando nesta zona porque nos din que a persona tiña dificultades para moverse, tiña unha lesión nunha rodilla, entón, a ver, de momento, xa te digo, estamos intentando, buscando por todos lados. Na busca tamén colaboran integrantes da sección de sendeirismo da Asociación de Veciños de Carreira, que ampliaron a zona de rastrexo a outros lugares do concello. A zona da Pedra das Cabras, estuvemos por a zona da autovía, ambos sentidos, os laterales da autovía, os túneles que cruzan a autovía. Despois falando con xente, pois algunha xente que o conocía de vista, pois nos indicaron outros camiños, un que sale aquí cerca do instituto, aí é unha zona pantanosa, de feito atopamos unha cazadora tirada, pero bueno, nos arredores non había nada, já fixemos unhas fotos para enseñarlos de Protección Civil, por si, bueno, non creo, pero bueno, porque se a familia chegara a reconocer, pois ter localizada a zona. Pero a pesar da laboriosa busca, polo de agora nada se sabe do seu paradoiro. Co paso das horas, as esperanzas de atopar a Manuel Pego Pego con vida son cada vez máis escasas. Nas redes sociais tamén se producen numerosas mostras de apoio e mensaxes a través das cales se solicita que calquera persoa que teña información ao respecto se poña o máis axiña posible en contacto co 112.